Aínda queda o empurrón final destas semanas, pero co mes de decembro recén estreado o sorteo da Lotaría de Nadal confirma un ano máis a súa popularidade. Bueno, pues en principio, a ver, es muy prematuro porque normalmente el empuje suele ser a partir de ahora es el final, porque también hay mucha lotería distribuida fuera. Por lo tanto, vamos a depender un pelín saber cómo va eso. O ano pasado as vendas en toda España acadaron os 2.760 millóns de euros, cun incremento superior ao 3% respecto do ano anterior. Por habitante gastáronse algo máis de 59 euros e que practicamente ninguén quere perderse este sorteo. En Navidad casi todo el mundo juega, o se junta con un amigo para ir a medias, o la tradición de la familia que incluso se regalan, decimos, ¿sabes? Lo tienen guardado y lo regalan. Y el perfil, pues eso, en verano, gente que viene aquí y se lo quiere llevar de Galicia, o ya la gente de siempre, de toda la vida. A pesares da súa tradición, a Lotaría de Nadal tamén se suma ás novas tecnoloxías, o que facilita a circulación dos décimos e dos números para os que confían cegamente nunha combinación determinada, aínda que as terminacións impares manteñen a súa popularidade. A ver, los números tradicionalmente que más se venden son los impares. El 13, lo que pasa que el 13, si te llega algo que es muy pocas veces que llega, en el mes de julio se agota. Es el más popular, digamos, después los siete, los impares, los cinco, son los más populares. Y ya después ya números muy determinados, pero que suelen ser lo que la gente denomina raros, ¿no? Que tiene dos últimas cifras iguales, capicúas. Na mañá do 22 de decembro practicamente todo o mundo seguirá de preto o sorteo. Tamén nesta administración de Lotaría Vilagarcía, a número 5 do Centro Comercial Arousa. Eles xa teñen experiencia e coñecen a sensación de dar premios, algo que agardan volver sentir este ano. Pues es una sensación estupenda. Sí, por supuesto que sí, es una sensación estupenda. Sobre todo cuando lo vendes todo, es fantástico porque todo el mundo se alegra, está claro. Que te apetece más dar el primero, evidentemente, pero bueno, aunque sea un quinto, siempre es agradecido, la gente se anima y es estupendo.